tal, señores e señores, como están? Son as 7 menos 10 da tarde, estamos na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Hai unha cousa, e nunca vos contamos a xente que está na casa que temos aquí un aplaudidor oficial. O sea, aquí no programa hai unha persoa que se chama Juan, que é o que arranxa todo, que é o aplaudidor oficial do programa. Ele empeza a aplaudir e todo o mundo empeza a aplaudir. Entón, a ver se podemos ver a Juan, a ver se podemos ver... Aí, Juan, empeza a aplaudir, ve, aí está. Ves? E a xente empeza a aplaudir. Porque aplaude moi forte. Aplaude moi forte, entón a xente ten ganas de seguilo. É así, bueno, gracias por estar aí como cada tarde na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Seguídenos no Instagram en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E agora sí, non vai estar Juan no programa, aplaudindo sí, pero cociñando non. Así que imos chamar aos cociñeiros, que pasen, por favor. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Que pasa? Que pasa? Salimos a primeira. Moi ben, hoxe, Sí, estamos super pendientes, está. Bueno, porque que onte foi un escándalo. Silencio. Onte foi un escándalo. Non falamos entre nós. No, fora coña, a que Juan aplaude moi ben. Sí. Aplaude moi ben, Ten brazos para aplaudir, Ten brazos, mima, Eu cando vexo... Mira que aplauda, que nos aplauda. Mira, que nos aplauda a nós, exactamente, aí está. Mira, que animal, que brazos, que cousa, Vamos dar un aplauso que merece, home. Que merece Juan, que traballa moitísimo aquí no programa. Moi ben, maravilloso. Xulio, como estás? Moi ben. Sí? Todo ben? Tes ganas de cociñar? Hombre. Eu creo que traemos unha receita moi chula. Eu creo que sí. Como que crees se non sabes? Cree. Creo. Ti tampouco sabes. Eu sí. A ti sí. Eu sempre sei o que se vai cociñar. Ostras, que listo. Pasa que É o que máis cobra, o que máis sabe. Sí, buah, que é unha cousa loca. Que pasada. Vamos a ver que nos trae Mónica de Marín. Hola, son Mónica, son de Marín. Non me gusta moito cociñar a orella, pero gustame comela. Suelo comela picadiña, con un poquinho de pemento picante e sal, no cocido. A ver como me sorprenden estes cociñeiros. Un saludo para a familia e por veciños. Ahí estamos. Juan. No, Juan no, Mónica. Juan no, Juan aplaude. Mónica de Marín que nos trae orella, que a verdade é que nos encanta. Además, xa estamos na época do San Martiño. Entón, claro. Hai orellas a dolor. Hai orellas a dolor. Ahora hai moitas orellas por aí adiante. Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer un guisiño. Con orella... Unha receita de aproveitamento. Vale. Partimos dunha orella xa cocida, vamos facer un guisiño, despois con ese guisiño vamos facer un sándwich estupendo. Que raro, É que a mí me flipa o bocadillo, o bocata da orella. É que me encanta o bocata da orella. Cando falas dos sándwiches e das bocatas e así, eu tengo que agochada, xa sabes. Verdad, estás encantado. Bueno, pois Xulio Mato vai facer un sándwich. De orella? De orella. Veremos que é o que... Pierre sándwich. Vale, veremos que é o que sai de aí. Lucía. Pois eu vou facer unha orella crocante. Ostras. Vámola fritir rebozada en fariña de garbanzo. Bueno, vamos a fritir enteira. Vamos a tentar fritirla enteira que quede crocante e despois cortala así toda cruz. Vale a fritir enteira. No bocadillo. E despois unha salsa brava para acompañar. Que andarei pendente de que nivel de picante lle poñemos hoxe. Sí. E unhas boliñas de pataca fritidas. Onte pasaste, que hasta mo dixo miña avó, Pero foi sen querer, Chamou miña avó e dixo, ai, a rapaza pasouse co picante, verdade? Paseime. Sí. Teño un problema, señor director, non me acordo con quen teño que empezar. O sea que, se non me decides, eu... Creo que comigo, Sí, contigo, por veña, pois. Lucía, que máis interesante. Señoras, señores, cociñamos orella, no Voltas co Prato, imos con Lucía Vázquez. Veña, vamos para lá. Pois mira, en casa. Eu non podo cantar, se non cancelan. Por que este momentazo? É un momentazo, É un momentazo. Quen é, Leire ou...? No, este é a que É a coñeces Maya. ti, este é a que coñeces ti, Xulio. Sí. Xulio coñece personalmente, Sí. Sí. A todos. A todos. Que dis? Sí. Bueno, porque son vascos, e Xulio... Son de Donosti. De Donosti, é un Claro, come dali ninguén. tamén. Mira, vou empezar. Vamos a rebozar ahora mismo a orella. Vamos a comezar a fritindo a orella así, sen A máis orella de Van dilación. Gogh. Que sexa o que Vale. teña que ser. Pero vou comezar botando aquí xa un pouquiño a lume medio, dous dentiños de allo e unha ceboliña pequena ou unha chalota, vale? Oh, que guai. Para a salsiña. E falando diso, estaría moi guai que alguén en Galicia lle chamara Van Gogh un porco e despois, claro, e despois poderlle comer a orella, non? Que pasada. A ver, é unha chorrada, non é un chiste, pero estaría ben.
Vamos comerlle a orella a Van Gogh. Non, imaginación tes, Non sei, é que se me ocurriu ahora Mira, aquí conto temos a do grupo de orelliña. música. É unha Vale. boa orella. É unha boa orella, Entón, que lle faz? Vou na rebozar un pouquinho, Eso vai saltar moitísimo, verdad? enfariñámola. Sí. Sí. A ver, Porque a canto tes o lume? 8 e medio, Eso vai saltar... o lume Sí, o lume está, non? casi. Eu creo que o mellor ainda está un pouco frouxo. Vale, entón, mentras ti vas rebozando, voulle recordar á xente da casa que nos pode chamar o 664-483-419. Ese é o teléfono do noso queridísimo Voltas co Prato, así que, por favor, chamade, falade con nós, o que queirades, e ademais repartimos cartiños, 50 euros unha vez e 50 outra no Voltas co Prato da televisión das orellas. Sí, das orellas, exactamente. Que fai che gracia todo? Sí. Porque eres simpático. Porque No, eso é es. que lle fai gracia así No, todo. fíxeme gracia ao... Mira, se queinas moi ben. Como estaba a hacer? Eso. Vamos a probalo. Vale, retírome. No, non creo que este tan quente ainda, Retírome porque, a ver, Vamos a probalo. No, ainda está pouco. Ainda non está. frío, Ui. Vamos a esperar un pouco. mal, erro de Lucía. Como erro? Isto vai a velocidade que vai. Eso sí que non é Moi mal. responsabilidade miña. Moi mal. Mira, pois mentras isto quente vai tardar moi pouquiño, porque isto vai como unha bala. Aquí temos a chalota e os Sí, dous dentiños de allo. máis allo. Agora, en cantadouro un poquinho, voulle poñer pimentón doce e pimentón picante. E se a convidada lle gusta o picante... Un pouco máis. Un poquinho máis. Vale. Pero se non, xa oímos deixar aí. Perfecto. E despois imos engadir a esta salsiña brava un poquinho de caldo de polo, valeríanos o caldo que teñamos por casa, un caldo de verduras, un caldo de cocido tamén, e un pouco de tomate triturado. Sabes que pasa? É que eu creo que a xente que está na casa agora mesmo que quere ver é a orella metida aí no aceite. Tes toda a razón. Claro, vendo como se frite, pero claro, se non está o aceite quente, A ver, eu creo que vamos a volver a probar. se non avisa, me marcho con Xulio, pero o bonito era velo, sabes? Tes toda a razón. A ver, nada. Nada. Non es- Bueno, está empezando, bueno. Está empezando. Está empezando. Como salga mal, é culpa de Cañotas por meter presión. No, presión meteu unha claro. amiga directora. Non vayas pensar que me disgusta que non este o aceite moi quente de primeiras. Por qué? Porque así facemos un pequeno confitado. Para tentar que chegue ben o calor adentro e quede ben cremosiño por dentro e crocante por fora. O sea, que dentro do teu erro, aproveitache. Non hubo erro, que falou de erros aquí. Dentro de que non o fixeras como querías. Non asumo tal erro. Vale, perfecto, pues veña. Vou con Xulio Mato, deixamos a orella aí comezando a confeitarse. E imos con Xulio Mato. ¿Dónde está el puerco? El puerco. ¿Dónde está el puerco? El puerco. ¿Dónde está el puerco? El puerco. ¿Dónde está Non te pases, Esta es la historia Ah! del puerco. Oh, Escoita. Xa sabemos onde veñen os tomates. e que iba a dicilo eu sigo tirando deles. Xa sabemos onde veñen os tomates e non sabemos quen é. Coño, No, no. carai. Foi un tipo que chegou, trouxe os tomates e marchou. Así, Así, Ninguén o coñece. Falou, chegou, deixou a cesta cos tomates e dixo chao. Pois moitas gracias ao marchou. noso benefactor anónimo. Sabemos que é, eso sí que sabemos que é un home. Bueno, Pero non lle sabemos nin nome, nin procedencia, nin nada. o sea que non lle podemos dar as grazas. Que? Generoso. Moi generoso, sí, sí. Sí, sí, sí. Que se Sobre chamará todo a cesta generoso. que é o que lle gusta a Xulia, o que Sí, sí, quere. a cesta vai para as miñas plantas, hombre. Sí, exactamente. Entón, como é a Bueno, túa receita? Pois mira, un guisiño. Entón é un guisiño super tradi, vale? Entón despois vamos a dar o toque con facendo ese sándwich estupendo. 2 dentes de allo, unha cebola, un pimento vermello e un pimento verde. Vale. Vale? E 4 tomates que como collín os pequeniños, en vez de 4 vamos a meter 6, pero a receita son 4, Porque vale? estes son pequenos. Son cativos, entón vamos Pois imos chamar a convidada de hoxe para que nos conte cousiñas sobre a receita e que nos veña botar unha man. Que pase, por favor, Mónica de Marín, un aplauso para ela. Ostras, anda. Hai como sus regalos Espera, que son? para Lucía e para Xulio. Que son? Espera. Que son agasallos? Sí. Son agasallos. Trouxéchelos ti? Sí. Bueno, abrí, veña, toma, Lucía, abre. que medo me dá. Abre, Xulio, abre. Sí. Ven por aquí, por favor, Mónica. Que hai aí? Non sei o que son.
Uns snacks. Uns Que snacks. pon aquí. Ti, Lucía, Unha piña. tes unha piña, Lucía. Sabedes que pasa cando se introduce un alimento novo Sí. neste programa, non? Por eso decía eu. Que me estás contando? Que é obligatorio utilizalo. Vale. Vale. Eso teño. Por lo tanto, Xulio Mato ten que facer con eses snacks que comercialmente... A bolsa gardo, eh? Comercialmente son snacks picantes de marca que non vou dicir. Tens que utilizar, son picantes, recordo, Xulia, se Sí. pon aí fuego. Pon aí, fuego. Además, gusta a miña pilla, pica bastante, eh? Sí, sí. Ela ten que usar a piña. Ela ten que usar a piña. Perfecto. Xa sabes o que vas facer, Lucía? Xa sei. Xa están. Eu xa sei tamén. Vento en popa a toda vela. Vamos con Xulia. Eu xa Vamos sei. con... Eso Bueno, sí. Mónica, gracias por vir, eh? Gracias por traer Gracias esta... por el agasallo, Esta Gracias por el sorpresa. agasallo, que es unha maravilla. Sí, sí. Bueno, pues mira, Está Mónica. encantado, Xulio. con todo. Sí, de verdad, xa se... vai quedar guai, eh? Vale, vale, vale. Venme super ben. Un toque picante aí. Por primeira vez, non me fastidiades ca sorpresa. Oye, ¡Me cago en la orella! Ahora que enceu o Sí, aceite. sí, sí que iba a saltar, E tiña razón. Menos mal que estaba de costas, que pasada. Ás veces ten a 2 razón. metros. Pero menos ti mira, pai, como saltou. Saltou. Pouco máis é queima un dos cámaras, Bueno, Non, ó. bueno. Tapa eso, Menos mal que é o único que ten medo, que exagerado, eh. Madre Tapa mía, eso, mi vida. Madre mía. Ahora sí. Podías facer un reality, vivindo Ahora con sí. medo. No, no, estaba diciendo a directora, vamos con Lucía ahora. No, con Xulio, vale, con Xulio. Bueno, pues, Mira, vouche facer un guisiño de orella. Despois con ese guisiño vamos facer un sándwich. O que ímos incorporar ese toque picante, vale? Picante, vale, Mira, teño aquí 2 dentes de allo, unha cebola, un pimento vermello, un pimento verde, e 6 tomates porque son cativos, pero bueno. Sí, sí, catro, de cherry. Mira, xa casi o También, temos. sí. Son un poquinho máis grandes que o cherry, ves? Ah, Son- vale, sí. Son estes De outra- cumatos, tal, pero... Mira, entón ahora aquí vamos a botar un vaso de viño branco, o que é un guiso tradicional. Sí, sí. Vamos a deixar que levante todo aí ben. Vamos a Ule botar ben, un poquinho Ule de ben, pimento Sí. doce moído, un poquinho de orego. Iba a botar unha cayena, pero non ya vou botar, Por si porque acaso. temos Porque eso aí. está- Vale, xa ¿Qué temos tal eso te aí. levas con picante, por cierto? Ven, ven, Ven. Sí, sí, Vale, sí. botamos ya. Ay, no, o sea, Vale. no, tanto no. Bueno, No, é que aquí pon non é coña, No, pero Aquí No, no eses chisme pican, pon. fuego. Pon fuego e pon extremo. no, que eso de verdad, que miña filla a veces o compra, e digo, pero como es capaz de comer Mira, queso? mira, fuego e extremo. Extremo. Ahora vai botar unha temporada, sabes que miña filla vai botar unha temporada sin comer trapallada desa, non? Bueno, un par de orellas, vale? Xa temos aquí o guisiño reducindo o viño. Entón, vou a picar, vou a botar aí, teño aquí un poquinho de caldo da cocción, entón, Moi ben, sí. da cocción da orella, e terminamos. Vale, xa poder Moi marchar, ben. caña, xa poder marchar. Pois... É un peligro aí. Sí, é que hai peligro aí, Mónica. É que sigue saltando, O sea, non estourou como antes, pero sigue No, saltando. ahora eu creo que xa non vai saltar moito máis. Vamos con Ludi, arrímate, vamos a poner desde aquí. Aquí na, Para dejarme a mí de aquí escudo. na distancia. Aquí na Bueno, distancia. para que se mire que non hai trampa, aquí xa pusen dos boas rebanadas de piña. piña. Moi ben, Entón, que vas facer? Voulle botar o pimentón doce. Unha salsa brava con piña. O pimentón picante. Claro, ahora podes cargar un pouco máis ao picante, porque ao levar a piña... Non, Podemos. vale. Vamos lle dar así. Wow. Voulle poñer unha culler de fariña. Cociñamos un pouquiño. Mira que curioso. E un pouco de caldo de ave, pero se non tedes na casa de ave, vale de verduras, de cocido. Caldiño. Oh, E tomate triturado. E temos plantexada a salsiña brava, neste Vale. caso con piña. Moi ben. Salsa Con piña, brava tropical. recordamos que leva esta salsa brava piña. Moi ben, pois... Mónica, tesme que dicir... Cal das dúas levabas pa Marín? Jo, manchoume todo, De verdad, É difícil, cal das dúas levabas pa Marín? É moi difícil. Non sei. As dúas ten boa pinta. Tendré que probalo, non? Primeiro, non? Entón vou te mandar a zona de sufridores. Moi ¿no? ben. Pois veña, para lá, un aplauso para ela, para Mónica, que ven de Marín.
Bueno, a orella de porco é deses pratos que nos saca un sorriso e dá gusto só de pensalo, que sí? Dende sempre é un manxar moi estimado polos galegos. Ten ese toque brando por fora e crocante por dentro. É un sabor que lembra as tabernas de toda a vida. Case sempre a servimos de salgada, cocida e adubada con aceite e pemento moído, pero hai outras variacións interesantes, con cachelos, a grella e mesmo escoitei falar dunha guisada con verduras e unha frita enteira, como a de Lucía que salta. Cousas que hai polo mundo adiante. Se sabedes do tema, chamade ou contádenos como vos gusta, como sempre, en @voltascoprato. Seguídenos. No, non quero ir con Lucía, por favor, no, por favor, Ai, cañotas, ven pa cá, non seas miedica. ¿Qué le pasa? No, si non é por ti. No sé, solo quiere bailar. É que Vea pues, ¿qué le pasa a la eu atraio esas cousas, sabes? No la Ves? É que che digo. É verdad, Eu atraio esas cousas. é verdad. Non saltou hasta que chegaches. Ai, antes estaba con Xulia e saltou igual, Pero bueno, porque dices un paso para atrás. Vale, vou facer desde aquí atrás a... No, é que... Veña, vou a quitar. No, é que está por detrás a Maya, a de estilismo, xa mirando pa min con cara de que me vai asesinar. Pola túa culpa. Ai, non. Pola túa culpa vai asesinar. Será culpa do porco. No, é que mira, como lle estou poñendo o xersei. Mira. É que de verdad, de verdad. Co guapo que No, estamos. que me quere asesinar, Co guapo Anda que escapando estamos. das cámaras, pero sí que me quere É asesinar. verdad, xa sí que manchaches. Claro que manchei. Eres Claro un que manchei. despistado, Vou ir pa aquí. Es un despistado. Vale. Non te estilo, vas a xo de lamparóns. Vou coa pregunta. Que salsa fai Lucía para a orella? Aquí xa non pasa nada, non? Espero que non. Vale. Salsa brava. Salsa brava é o que fai Lucía, 664-483-419, chamado a voltas co prato. Con piña, é certo? Con piña. Salsa brava con piña é o que fai Lucía. Que salsa fai Lucía para acompañar as orellas saltonas? Salsa brava con piña. Aí está. A ver, ahora sí que as podemos ver. O que hai que ver é como me deixou esta cociña, esta orella. Xa, como deixou iso, Mi madriña. Como mi madriña. A ver, quero velas. Mira, ahora sí. mira. Guau, mira. Mira que bonita. Viches? E temos, Quedan bonitas incluso, Quedan bonitas. temos a salsiña aí planteada. Ui, espera, que vaya toda a leche. Tamén, outra cousa que vai saltar. Mira, como ves? Preciosas. Sí. Ves? Damos un corte, a ver se están crocantes. Veña, a orella de Van Gogh, dalle aí. Veña, vamos a dar. Parece que sí, Olo! Mira, fai crunchy. Fai crunche deben estar quentes que ya partas o dedo. Bueno, isto, a mellor a ti queimaste, pero eu... Ti xa non tens sensibilidade, non? Unha pouco sí, Bueno. a ver, Unha pouco sí. teño sentimientos. Nos dedos tamén, non? Aí está. Hola. Eu creo que isto vai quedar ben. Ahora, teño que facer o acompañamiento. Vale, a pesar de que me queimaches, manchaches de aceite, fixéchesme berrar 2 veces, mereces un aplauso para Lucía. Moi ben. Imos con Xulio Mato. Por aquí. fuego, manténlo prendido, fuego. No lo dejes apagar y grita fuego. Atención, Taqui, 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 taqui. Bueno, xa teño aí o chisme, mira, xa os usei Triturache. e os magueinos, vale? Vale. Entón agora vamos facer o seguinte. Ostras, non será moi picante iso? Vamos ver. Mi dada dixo que lle gustaba o picante. Vale. Entón, mira, o que vamos facer, teño aquí unha poquinha maionesa. O que vou facer é, para facer o sándwich, vou untar un pouquiño de maionesa nesta parte e vamos lle poñer O taqui, taqui, o taqui, taqui por aquí, sin medo, Eu non teño medo, como ves. E agora o que lle poñemos aquí encima é a orella. A orella guisadiña. Pero iso é unha gochada. Esa che dixen que me gustaba moito as gochadas. Eso bótase todo por fora, No, mira, e agora isto E poñemos agora aquí. manteiga, claro, porque non podía faltar. Vamos a poñer aquí o É que queixo. Vamos facer outro e vámolo tapar para que funda o queixo. Que animalá. Iso é unha fantasía, Isto é un xesto de... Este é o xesto de que animalada. De que ese é o xesto, de que O xesto animalada. de que animalada é así. Veña, Que repetimos. animalada, Mayonesa. Ou como se chaman estes? Como lle chamache? Taqui, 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 taqui. Taqui. O guisito. Va, ule moi ben, Huele moi ben, Escorrímoslo ben para que non nos humedeza moito o pan. Apenas que tuveches que botar o taqui, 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 taqui. No, pero vai ir ben ese taqui, Ala, aí, Buah. un pouquiño de queixo.
Un poquinho bo, Queixo, además, da tua terra. No, a verdade é que co queixo nunca quedas curto, ti, No, non se pode. A ti, co queixo... Ahora o que vamos a facer é untar un pouquiño de esta manteiga, outro pan, tapar e cubrir. Como tapar e cubrir? Tapar e cubrir. Xa, pero así a manteiga non lle dá a volta, porque se Home, faga... claro, despois doi a volta. Vale. Espera, que se volve loca. Está botando por fora, eso, Que bote, deixa, non te preocupes Vale. non lle pasa nada. Aí, mira que sándwich, Buah, Buah, buah. Como lle podemos chamar a este sándwich? Buah. sándwich Van Gogh, Sándwich Van Gogh. no? Podemos chamar un Van Gogh. Un Van Gogh. Un Van Gogh con queixo. Un Van Gogh con queixo. Hot. Picante. Sí. Van Hot. Van Hot. Van Hot. Un Van Hot. Ala, e agora o que facemos tapamos. Ostras. Como non collín tapa, pois vai así. Vámonos deixar aí, mentras vou ir montando outro, vale? Vale, pues veña, marcho con Lucía, vale? Vale. Este aquí, veña. Que hai que repartir cartiños. Vamos con Lucía. Sueña al oído, muy despacio, muy bajito, porque tiene tanta luz este día. Ti que eres, da Mai ou de Leire? Oh, Eso é unha intimidade, o sea, é que eso non se que unha pode... intimidade? Eso non se pode dicir. Como que non? Este país está dividido. sí, pero eu teño claro de quen son. De quen? De Leire. Ai, sí. Leire! Sí. Pois eu son da Malla, bueno, Son de lei. xa que ti botas por fora. Eu son da Malla, original. Xa, pero, Que? maldad aí hubo no grupo, con Leire, Hubo Bueno, maldad. pero eso non será culpa da Malla. Bueno. Sempre foi moi mala con a Bueno, Malla. fíjate. Bueno, fíjate, di outro. A xente foi Recordemos que Xulio coñece. A Malla tivo moitos haters. Non vamos decir máis cosas, porque... Mira. Ai, chis, ti can 12 e ti cando vas cociñar. Porque é e a segunda, mira pa aí, despois, cando mira che salta- a pobre bola aí sola. Se o quento, porque o quento che salta, e ela vai o jersey. Home, pero con eso non me vai a soltar. Que- Mira, relei, unhas patacas que xa tiña cocidas, peleinas e releinas na parte pequena do relador. Chamada. A Lugo, vamos. Vale. Manu, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien. Estás ben? Bueno. Sentada. Como? Sentada. Home, é que maco, hai que estar, para ver a televisión é mellor estar sentada, a ver, podes vela de pé. Podes. Claro. Pero, mellor é estar sentada, tens razón. Mira unha cousiña, que tal te levas ti coa orella de porco? Xa pensei que iba a decir que de Van Gogh. Ben, que pasou? Que Muy dixeras? bien. Pensei que iba a decir que de Van Gogh. Ah, que de Van Gogh. Bueno, a verdade é que a nós tamén nos gusta moitísimo. Eu creo que é algo que lle gusta a casi todo o mundo, non? Sí. Excepto se non che gusta así o cartílago, algo así electrónico, pola textura. Sí, pola Más que polo textura hai sabor. xente que pasa da orella, Sí. pero... Pero bueno. Entón, Maco, por 50 euriños quero que me digas que salsa fai Lucía para a súa orella. Salsa brava con piña. Moi ben, un aplauso para Maco de Lugo que leva os 50 euriños. Moi ben. Non vou dicir nada máis porque se en Ordes está chovendo a mares, non quero pensar como está Lugo. Porque en Lugo ten que ir o miño a reventar, non? Casi, casi. Casi. Moi ben. Bueno, pois resguardarse que chove moito. Un bico grande. Igual. Parabéns. Chao, parabéns Hasta polos luego. 50 euros. Hasta logo. Gracias. Guau, que ben o listo, Verdad? Mira, esas boliñas de pataca, vou levar un pouco as mans, que estou... Sí, entón, as boliñas de patacas son, non? Moi Que sinxelo. fixeches que vas facer? O sea, Patacas que tiña xa cocidas. Vale. En plan, quedan unhas patacas cocidas, xa estou farto de pataca cocida. Para que quera vas quentar no microondas a pataca Xa. cocida. Entón, na parte pequena do relador, relamos a pataca cocida. Ostras. Pusémoslle un poquinho de pementa, un chisco de sal e poderíamos aquí engadirlle a especie ou erva que máis nos guste. E teño unha pregunta, Un non pouco se- de queixo, Ah, importante. Non se che esmaja moito ao relala? No, mira, en absoluto. Que no caso que é unha pataca que pola época do ano o tipo de pataca é menos areosa e ten máis auga, podemos botarlle unha culleriña de maicena ou de fariña de garbanzo. Entón, xa lle damos unha textura que nos permita boleala. Pois veña, imos deixar a Lucía que remate o seu prato e imos co público. Dá voltas co prato. Vamos para lá, veña. Ai. Mira. No, mira aquí. Mira para aquí. Isto que é? Todo saltado por aquí. Que desastre.
Escoitastes o que dixo a señora? Ao chegar a casa, a muller, mátate. Pero non é meu, non é meu. Deixa... Ai, non. Como se puxo, como se puxo. Bueno, que tal, como estás? Moi ben. Ben. Sí. As receitas, a verdade, que son as dúas moi apetitosas, Sí. Eu teño dúbidas de cal escollería. Eu tamén, Habería que probalo, non? Para ver, Home, claro. Home, o seu... Ten boa pinta as dúas, A ver, mira, aí estás vendo as dúas, a de Xulio, máis a de Lucía. É verdade que aí só tes as patacas de Lucía, pero o sándwich de Xulio sí que se ve bastante rematado. A min dame curiosidade. O dos taqui de Xulio, misturado coa orella. Ademais, e dame curiosidade... A piña. Sí, na salsa máis a orella xa toda frita. Que iso pode ser unha cousa, pode ser bastante raro. Unha bomba. Unha bomba, sí, unha bomba pode ser. Unha bomba foi, iso sí. Explosiva. Queren ir ver de preto? Sí. Moi ben, pois veña, un aplauso para Mónica de Marín, que está con nós, temos con Xulio Mato. Mira, chegade xusto, Aí deste lado, xusto para darlle a aquí no medio. volta a segunda tandada, xusto para a segunda tandada. Xa é segunda tandada. Xa é segunda, a Así primeiro me xa gusta está. Primeiro que xa leva está. un pasear Home, claro. na radio Isto, hoxe. Así, lixeiriño. Sí. Mira, Lixeiriño, ti. vou coller para aquí e vamos a ver se saleu como tiña que sair, A ver, vamos a rimar aí, a ver Sí, si... sí. Que aquí non hai nada... A ver se No, fundeu. explosivo no. A ver se No. fundeu ben. Mira, aí. Wow. Mira que Que pasada, pinta. Que maravilla. Wow. Aí está, Aí está. Gocho, Sí. Isto é para comer carmáns. Mira que maravilla. Aí o temos. Que guapo. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, Pedazo sándwich. O sándwich Van Hop de Xulio Mato, con queixo. Con queixo. Con queixo. Mira estes como Vamos un están, poquinho máis. Que gusto da velos, Sí, sí. No, xa vou sacar enseguida. No, moi ben, moi ben. Xa valos xa Xa preparar vamos a emplatar xa. para probar. Pois veña, imos ver o de Lucía. Lucía ainda anda aí cas patacas, mala salsa e demais, anda picando, troceando na orella. Aí vai. Mira, Mira, mira. esta vamos a poñer Enteira, non? casi inteira. Vai facer unha base. Unha base de orella. Ole! Ole, que ben quedou. Sí, sí. Entón, as Pataquiñas. patacas que levaban queixo, reláchelas... No, estas non levan queixo. Podemos lle botar queixo. Entendín, chiquillo, Porque que levaban queixo. claro, que esta receita vale para un montón de cousas. Mira a salsa brava con piña. Poñemos un poquinho de salsa brava con piña. Oh. É verdad. Señoras e señores, dos creadores de Zorza con piña, hoxe, no Voltas co Prato, orella con piña. Estas pataquiñas. Remata iso porque che quero dar un aplauso. Wow. Podían estar un poquinho máis douradas, pero... Bueno, non, están ben. Xa non estaban sei, cocidas. Co quente que quenceu antes o aceite. Claro, é que... No, claro, cociñadas están, Pasámolas por sempre por papel para o exceso de... O aceite frío non vai, Lucía. Pero leva aí ahora 15 minutos. Ai, pois tamén lle temos que dar un aplauso a Lucía Vázquez, porque é maravillosa. Nos fai uns pratos espectaculares. Imos probar? Moi ben, vamos. Pois veña, vamos á zona de probar. Vamos alá. Ai, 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 ai. ¿Qué? Como vai estar isto, Como vai estar isto. Por certo, mañán pechamos a adivinanza, así que enviade as últimas respostas á nosa adivinanza, que, como toda a semana, non me acordo cal é, non me acordo. Aí está, unha cousa que coa súa risada perdeu a súa anada. Que é? Sei a resposta, pero... Que é unha cousa que coa súa risada perdeu a súa anada. Enviade as respostas ao noso Instagram, @voltascoprato, porque mañán facemos sorteo, Mañán saberemos quen é o vencedor ou vencedora e daremos os 50 euriños. Ti, cando queiras, podes ir probando xa. Vale. E nós, mentras tanto, Que bonita. facemos a pregunta de concurso. Que fai Xulio co guiso da orella? Este sándwich picantón. Un sándwich picantón. Picantón. Que fai Xulio coa súa orella? Un sándwich. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Veña, chamade, vale, porque queremos repartir os 50 euriños. E recordade que... Está súper bonita Ves, esta. xa non me acordo outra vez, Que é esa...
cousa que Que cousa que coa súa risada perdeu a súa nada. Moi ben, exactamente. Exactamente. Que será? Que será? Ainda non o sei. Que será? Non sabemos. Non sabemos. Como está gozando, Hombre, que non. Que non. Imos á Coruña. Manolo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Creo que estás con Luisa, non? Por aí. No, Luisa non pudo poñerse, eu son o marido, son Manolo. Ah, vale, pois dalle un saúdo a Luisa e facemosche a pregunta a ti. Veña, vamos alá. Que fai Xulio coa súa orella? Pois fai un sándwich con salsa Van Gogh. Bueno, valeume, a min valeume. Perfecto. A min valeume, fai un sándwich con salsa Van Gogh. Moi ben. Pois moitísimas gracias por chamar un bico grande. Parabéns. Gracias. Polos 50 euriños. Chao, chao. Agora sí que chegou a hora de verdade. A orella, da verdade. Ahora... Non podo evitalo. Non nos melloramos. Un detrás do outro, un detrás do Non nos outro. melloramos. Temos unha orella completamente fritida por parte de Lucía Vázquez. Temos uns sándwiches espectaculares con taqui de Xulio Mato. Buf, imos alá. Mónica de Marín, despois de probar quen gaña o a voltas co prato o día Están de hoxe. boas as dúas, pero hai que escoller un, non? Es que... Pois quedoume co sándwich. O sándwich de Xulio Mato. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Recorden, non importa a malla ou leite. O que importa é seguir vendo o a voltas co prato da Televisión de Galicia. E máis importante ainda é seguir vendo a Televisión de Galicia. Así que, señoras, señores, vémonos mañá. Querémonos moitísimo. O son frases disfrazadas esperando solo un guiño. Cuéntame, cuéntame.